somos o equipo Olloboi. Estamos aquí para fallar a categoría Olloboi co vídeo 2020. Este ano iba a ser o ano do noso 10º aniversario, pero houve por aí un problemiña no planeta que nos lo puxo difícil. Con todo, non estamos para queixarnos, verdad, Yaiza? Non para nada, somente na última semana tivemos preto de 13.000 visitas e 2.869 votos online. Unha locura. Dadas as circunstancias, houve unha participación maior da agardada, porque, a ver, a quen lle apetece poñerse a crear estando pechado? O confinamento foi moi nebefórico para todos, pero ainda con esas, sacastes o mellor de vós. Hai curtas de rapaciños a maiores, ficción a documental, comedia musical... Hai nas poéticas, hai nas comprometidas e ata as hai colectivas. Estamos moi contentas, a canteira seguimos sobrevivindo. Só pode haber 2 premios, e o do público, con 697 votos, e para... os Xogos Olímpicos da Corentena, do CEIP Ría de Vigo. E o premio da organización concedido pola súa combinación de poesía, técnica e mensaxe vai ser para Un canto a do IES Pontepedriña. Noraboa. En primavera, coas ramas estalando nos meus pés. Ben, pois moitos parabéns aos premiados, moitas gracias a todos e todas por participar. Sabedes que o premio consiste en 2 cousas, un lote de merchandising de Olloboi maravilloso, tedes que mandarnos o voso enderezo para que vos lo enviemos, e participar nunha auténtica rodaxe. Iso vai ser en agosto, en Ourense, e vanvolo contar os protagonistas da rodaxe. Festival Olloboi. Moi boas. Xa sabemos que son as premiadas e os premiados da categoría co vídeo doméstico do Festival Olloboi. Só falta saber cal é o premio. Pois o premio é... poder asistir á rodaxe dunha película que imos facer este verán entre agosto e setembro pola zona de Ourense e a comarca do Ribeiro. Unha película que produce Porto Cabo e que está protagonizada por Federico Pérez, Xosé Antonio Touriñán e eu mesmo. Así que parabéns a todas e todos. Alá nos vemos na rodaxe se as circunstancias do COVID o permiten e deixo-vos cos meus colegas. Hola rapazada, que tal? A ver, parabéns a todos os gañadores e gañadoras e sobre todo parabéns a todos por participar, por formar parte da gran familia do Olloboi. Somos unha familiaza, somos a gran familia galega e nada, vémonos na rodaxe, vale? Contamos con todos vos aí bueno, para que vexades o que é rodar xa dixo a canción mexicana así que nada, vémonos ali Vicos, e parabéns. Moi boas rapazas, que tal, como estades? Pois eu un pouco nervioso, non? Porque sei que ides vir a rodaxe dunha peli que imos facer en agosto en Ourense, un gran mes para estar en Ourense con tanto calor, xa veredes canto imos disfrutar, pero estou nervioso por culpa de que seguramente vos sexades os directores, directoras, productores, realizadores, montadores, artistas e artistas do futuro que terán que contratarnos a nós cando sexamos vellos. Así que estou super emocionado e super nervioso por coñecervos. Nada, vémonos en Ourense en agosto. Un bico grande. Chao.